Que tal? Moi boas, outra semana máis na miña canle. Estou moi orgulloso de estar subindo vídeo todas as semanas, case. Non sabedes que é un story time? Pois é eu contando as miñas merdas, é dicir, o que fago sempre. Vos odiades os coches? Eu sí. O de hoxe é unha cousa que a calquera lle molestaría. Aquí, debaixo da miña fiestra, sempre aparcan moitos coches. Eu estou acostumado aos ruidos. Por que? Porque hai, non sei, 16 aparcadoiros, pero sempre hai 20, 25 coches agardando en dobre ringleira. Pois non sei a que agardan, a que saia outro, bueno, o sin sentido que teñen os aparcadoiros na rúa. Cando o que ten o coche aparcado quere sair, ten que pitar e baixa, estará, non sei que estarán a facer, pero que pitan moito. Pero unha noite, pi, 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 alarma dun coche. Comeza a soar. Pum, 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 unha hora, dúas. Non pode ser, chamo a policía. Ois, mira, que está aquí a soar un coche, non para, non pode ser isto, tal. Moi educado, eu moi educado. Ves a matrícula? Non vexo a matrícula porque estou dentro da casa, tápame. Vale, mandamos unha patrulla por aí a ver que pode facer e parar a alarma, vale. Eu collín estes cascos que teñen cancelación de ruido. Entón isto quere decir que eu mos poño, encendo e xa non me estou a escoitar ben iso que están apagados. Durmín. O día seguinte, ás 8 da tarde, creo que foi, ou algo antes, comeza a soar a alarma outra vez. Xa soaba máis baixiño, porque xa, claro, toda unha noite, todo un día, a soar a alarma, e xa se lle está quedando sen batería, Volvo a chamar a policía. Bueno, sí, podes baixar a ver a matrícula. Home, eu penso que non me corresponde. Non, é que así, entre que vai unha patrulla e tal, así facemos as xestións antes. Eu veña como un bo cidadán, baixo, collo os datos da matrícula, volvo a chamar tal, vale, a ver que podemos facer. Nada, non fixeron nada. Que en 2 ocasións, coches da Policía Nacional pasaron por unha rúa e por outra, nunhas deles xa, nun momento de desesperación, eu berreilles, en plan, quero dormir. Pois mira, aí ven a policía. Policía! Aquí, Chamei 2 veces a policía. Pasan de mí, xa biches. Como esta vez, como isto que acabo de gravar, da outra vez o mesmo. Pasou un coche pola outra rúa e pasou de todo. Pasaron de largo, non fixeron nada. Que as alarmas dos coches tampouco valen ni pa nada. É dicir, só unha alarma a xente molesta e xa está. Pode estar alguén a robar e non pasa nada. Non entendo o sentido dese tipo de alarmas. E o día seguinte, non sei que hora é, eu estaba dormindo, despertame a alarma do coche. Digo, me cago en Dios. Xa poño a cámara a gravar, chamo por terceira vez a policía. Hola, buenos días. Mire, ya he hecho varias llamadas estos días porque se está repitiendo siempre la misma situación. Tengo un coche aparcado debajo de la puerta que no le para de sonar la alarma. Escúcheme. No sé si usted tiene registro ahí. Llamé la madrugada del sábado. Llamé ayer por la tarde a las 8 porque dije, bueno, igual hay más gente. Y ahora a las 10 de la mañana ha vuelto a sonar y digo, mira, porque suena de vez en cuando, pero igual se tira 2 horas seguidas sonando. Claro, pero me está usted diciendo, llame por la noche, pero ya he llamado por la noche. No sé si me entiende, que ya he llamado por la noche a las 2 de la mañana. Pues que no me recomiende que llame por la noche porque no habéis hecho nada o no habéis podido hacer nada. Porque no es cosa de un día, de una hora, no es algo puntual, no hay ninguna opción. Aguantarme y trabajar con el sonido este de fondo. Sí, pero... Vale, o sea, entonces su recomendación es espero hoy hasta... Aguanto aquí el ruido, espero hoy hasta... Pues como ayer, a llamar a la 1 de la mañana a policía, que tarden en contestarme porque no hay gente. Vale, venga, muchas gracias por vuestro excelente servicio. Tercera llamada a la policía, todas en diferentes rangos horarios. Y este buen caballero me dice que no han podido Ay, estou falando en castelán, perdón. Este home dime que sí, que ten registro, que intentaron localizar ao propietario, que non se pode facer nada porque non localizaron o propietario, que igual non é de Getafe. E cos seus dous grandes, dime que intente chamar pola noite. Que claro, que se soa pola noite poderán facer algo máis. Eu, a ver, compañeiro, chamei un día ás 2 da mañá, o seguinte día ás 8 da tarde, e hoxe pola mañá, é dicir, non podes facer nada. Non, chama pola noite. Pero, que xa chamei pola noite? Bueno, escoitade esa conversa. Saraeva, que?
Non sei quen é o responsável da tele. Eu penso, o resto dos veciños non se queixan ou que? Ainda ten as narices de dicirme. Bueno, veña, colgoche que teño moitas chamadas. Alucino. Un río horrible, tío. Está aí todo puro rato, non lle acaba a batería. Dime que non podes facer nada, que me aguante xa está. Non me digas chamar pola noite para deixarlle un marrón ao teu compañeiro. Que se lo lleve, Aquí que non me dejes trasta máis. Non vai a encender, é que a cousa que non vai a encender. Acendeu ou non encendeu? Encendeu, costoulle coro carallo, Leva, vaise, veña. Que non volvas. Isto é maravillosa esta ventana. Temos unha victoria. Que me devolva a mías horas de sono agora. Que quedou moi cinematográfico todo, a verdade, Chega pava dicindo leva moito. Leva moito, señora, leva 3 días. 3 días. Pero bueno, xa está por fin. Que non aparquen aí máis, me cae. Non me deixe aquí o coche máis. Non pasa nada, marcha pola noite. Bueno, va 7, 8. Volve a soar a alarma. Eu pensando, a señora esta aparcou cerca, pero escoitábase como máis longe. Abro a fiestra. Se ha salido de aí y en serio ha encontrado puto sitio aí. Es que... En vez de estar aparcado á dereita da miña fiestra, estaba aparcado á esquerda. Dígome que non pude ser isto un pesadelo. E así tirouse, tamén non sei cantos días. Claro, como non era de Xetafe, non a podían localizar, veña. Pois algo haberá que facer, abrir a tapa, quitarlle a batería, eu non sei, pero... Ou tamén, estamos aquí, os meus compañeros de piso máis eu, tomando unha cervexa aí no salón, e xa chaman, que estáis a facer moito ruido. E non escoitas o coche, que... Encéndome dun xeito que non é normal. Perdón, non sei por onde ia. Que como van a arranxar aquí, van podar as árbores, a ver o que lle fan, puxeron 2 sinais de que non se pode aparcar. E hoxe saquei unha foto que na vida mira iso tan baleiro de coche. Co ben que quedaba aí. Un verde de verdade, verde pa pisar, verde pa disfrutar, pa que xoguen os nenos, algo de vida. E non eses coches aí que manchan e que fan ruido e de todo. Eu estou fartísimo. Ogallá esta rúa fose peonil, de verdade. Vou deixar de botar pola boca porque non consigo nada. Ao final todo o mundo moves en coche. Ai, vos que xa odiades un pouco máis, que faríades vos na miña posición? Volver a chamar a policía por 4ª vez para que vos diga que chamedes pola noite? E nada, que deixo vos tamén a miña canle de Twitch, que aínda non subín nada, non fixen ningún directo. Estou artellando aí algo máis tirando a radio. E nada máis por hoxe. Bicos apertas.